Moitas gracias a Corporación Municipal do Concello da Rúa porque en sesión plenaria acordaron renderlle este homenaxe a Antolín. Darle a enhoraboa a Ramón García porque tamén ten ben merecido tanto personal como profesionalmente este homenaxe. E agora gustaríame mandar un mensaxe para ir para arriba e simplemente decir Antolín, prepara a orquesta, que isto é hoxe vamos de festa. Isto parece que xa empeza ben, porque empeza con unha bica, bica dulce e bica de cava, que se había dúas cousas que lle gustaba ao noso pai, era o dulce, o doce, pero eso se acompañado con un gouchiño de licor café. Non o teño escrito porque senón vai xa me moito. Antolín, o noso pai, o irmão, o avó, o amigo, é un home que a vida lle sorriu porque el lle sorría a vida. Hai dúas frases antes que me decía Jorge de donde era, de Petivo da Rúa, pois ele iba a decir, eu que sei. Por que? Porque non era home de meterse ni en líos, ni de remover, simplemente de deixar pasar. E había outra frase que o acompañou hasta o final. Que tal estás? Ben, moi ben. Inda que estuvera, pois morrendo. É un orgullo esta homenaxe e nunca chegan tarde estas homenaxes. Ahora quedanos de disfrutar con él e por él. Agradecer ao Concello que o noso pai siga máis vivo hoxe que nunca porque como dixo Dito, recordar é vivir e a morte non nos rouba os que queremos, polo contrario, inmortalizos e inmortalizos con estes recordos. E xa, para finalizar, gracias a todos os que estades aquí, a todos os que estades presentes e a todos os que nos contades cousas chulas del. Eu creo como irmão por donde vai que lle dice o Antolín, oh, de Antolín, sempre teñen algo moi doce e algo bonito que contar. E para rematar,